Temos que atopar a Alex. Alex, onde estás? Aboa, aboa. Pregúntame qué hay allí. Oiches ese ruido, Iván. Sí, igual é Alex. Temos que ir mirar. Quizás Alex esté aquí. Imos comprobalo entón. Iván, paréceme arrepiante. Teño medo. Non te preocupes, María. Eu cubroche, pero temos que atopar a Alex. É só a miña imaginación. É só a miña imaginación. Aquí dá moito medo, tes razón. María, chamemos a aboa. Aboa, aboa. Aboa, aboa. Iván, María, que pasou? Estamos buscando a Alex, pero aquí dá moito medo. Está ben, seguídeme. Ah, aboa, axúdame. María, que pasou? Hai ratos enormes e malvados nas caixas. Estou asustada. María, é só un xoguete. É só un xoguete suave. Imos buscar a Alex. Alex. Monstros, dinosauros, socorro, socorro. Monstros. Sí, monstros, dinosauros. Iván, non é un monstro. Tes razón, aboa, é só un xoguete de dinosauro. De que tiña medo, imos buscar a Alex. Alex, onde estás? Ah, un descoñecido na casa. Aboa, aboa, ven aquí. Que pasou, Iván? Mira, hai un descoñecido. Descoñecido. Imos comprobar. Oh, non é un descoñecido. É só un maniquí. Imos atopar a Alex. Oiches ese ruido? Quizás sexa Alex? Oh, é só unha boneca. Pero onde está Alex? Xa non teño medo, xa non teño medo. Ah, aboa, axúdame. Alex, onde estás? Alex. Que é iso? Ti tamén ves isto? Unha araña xigante. É só a miña imaginación. Non teño medo disto. Que é só un xoguete de araña, pero necesito atopar a Alex.
Alex. Estás aqui. Uf, que é iso? Cousa pegallosa e asquerosa. Isto é unha arañeira. Iván, María, é só baba. Sí, é só baba. Imos buscar a Alex. Creo que escoito a voz de Alex. Sí, imos ver. Alex? Alex, por fin atopámoste. Por fin atopámoste. Alex? Veña, imos pintar xuntos. Nenos, os monstros non son reais. Sí, é só a vosa imaginación. Onde está Alex? Quizás esté aqui. Não há nada aqui. Pode que Alex esté aqui. Não. Alex não está aqui. Ai. Oh. Olá. Está bem ter medo, Alex. Imos jogar juntos e animaraste. Ei, Alex, imos dar uma volta. Non teño medo a caer. Veña, Alex, será divertido. Non teñas medo, será divertido. Non estou seguro. Alex, estarei contigo. Veña, está ben. Veña. Alex, Oh, isso foi divertido. Alex, definitivamente necesitas un corte de pelo. Corte de pelo. Não. Veña, Alex, não lhe tenhas medo aos cortes de pelo. Não nada de cortes de pelo. Não te preocupes, Alex. Eu também irei contigo. Está bem. Ui. Oh, não. Já. Gusta-me. Graças. Adeus. De nada. Quem é o seguinte? Alex, é a tua Kenda. Senta-te, Alex. Tachan. Alex, espera. Quem é o seguinte? Só necessito cortar as puntas. Isto é tão relaxante. Isso não parece tão malo. Todo listo. Graças. Alex, a tua Kenda. Ven. Está bem. Yupi. Todo irá bem. Bem, creio que é relaxante. Muy bem, Alex. Excelente. Todo listo. Gusta-me. Graças. Bem feito, Alex, por superar o teu medo. Tenho um agasalho para ti. Vaya. Graças. Adeus. De nada. Adeus. Vémonos. Oh, o meu dente. Annie, os meus dentes. Não me gusta este lugar. A mim também. Graças, dentista. De nada. Adeus. Seguinte. ¿A quién le doy? ¿Quién quiere ir primero? Está bem, irei primeiro. Alex, por favor, toma assento. Abre a boca, por favor. Non. Sexa valente. Ti podes facelo. Bem feito. Como se sente, Alex? Sinta-se bem. Graças. De nada. Yupi. Estupendo. Sinta-se muito melhor.
Alex es muy valente. Xa o sei. Agora tes que ir. Seguinte. Imos, Julio. Lembra, sempre lávate os dentes antes de deitarte pola mañá. Está bien, gracias, dentista. Todo limpo. Hora de ir á cama. Imos. Boas noites, rapazes. Boas noites, Aboa. Boas noites, Alex. Boas noites, Aboa. Boas noites. Aboa, teño medo á escuridade. Teño moito medo. Excelente. Está bem ter medo. Ai, minha nai. Leva tempo superar os teus medos. Boas noites, Alex. Ivan, espera. Que pasa, Alex? Tes medo da escuridade? Non te preocupes, os monstros non son reais. É todo a túa imaginación. Todo é cousa da miña imaginación. Esperta, esperta, esperta. Alex, ti de novo. Non podo dormir. Teñolle medo ao monstro. Non te preocupes, Alex. Imos comprobalo xuntos. Hai un monstro con ollos vermellos. Oh, Alex, isto non é un monstro. É o teu xoguete favorito. É só un xoguete. Sí. Debes lembrar isto, Alex. Os monstros non existen. Está ben, Ivan. Non teñas medo. Boa noite. Que é isto? Un monstro. Ivan, esperta, esperta. Que ocorre, Alex? Non podo dormir. Hai algo debaixo da miña cama. Está ben, Alex. Imos comprobalo xuntos. Está debaixo da cama. Alex, é só un coche. Oh, é o meu coche. Está ben, Alex. É hora de ir á cama, imos. Boas noites, Alex. Axuda, Ivan, a... Axuda, axuda. Que pasa, Alex? Hai un monstro aterrador no armario. Como? Non hai ningún monstro no teu armario. É unha luz nocturna? Sí. Ves, non hai nada de que preocuparse.
debes lembrar isto, Alex. Os monstruos non existen. Podes cantar para min, por favor? Ah, claro, Alex. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder who you are. Non teño medo. Os monstruos non existen. Ajá, quen está aquí? Hai un monstro debaixo da miña cama. Teño que agocharme. Alguén, por favor, axúdeme. Axúdeme. É a voz de Alex? Alex, que está a pasar aquí? Hai un monstro terrible debaixo da miña cama. Non te preocupes, Alex. Alex, os monstruos non existen. É só a tua imaginación. Non me crees? Mira debaixo da cama. Monstro, é hora do almorzo. Vaya, iso é unha sorpresa. Poderías deixar algo para nós. Sí, pero imos chamar aos adultos para que nos axuden. Non, nos mesmos o resolveremos, sabes que? Imos darlle máis de comer. Quizáis así marche. Está ben, vou facer algo de comer. Yummy! 1, 2... Wow! A comida está feita. Oh, que ben, Alex. Entón aquí está o plan. Eu poño a comida e ti colles o monstro. Está ben, estou listo. Uf, a comida desapareceu. Agora capturaremolo en nada. Eva, aínda está aquí. Non hai ninguén aquí. Quizáis estea cheo e marchou. Está aquí sento. Dame ese cepillo. Alex, para. Non hai ninguén ali. Axúdame, axúdame, Eva. Espera, Alex. Monstro, come o cepillo. Agora estou aínda máis asustado. Apúrate, Eva. Xa está ben, monstro. Deixa de agocharte debaixo da cama. Vou atraparte. Monstro. Outra vez non. Alex, axúdame. Hey! É moi forte e as súas gadoupas son enormes. Non podemos vencelo tan facilmente. Agora vai levar 1, 2, 3. Quen está aí, Eva? Porque intentas pegarme. Que faz aquí? Papá, cuidado, hai monstros aí. Non hai monstros aí, fun eu. E a comida? Quen comeu toda a comida? E o cepillo do aspirador? Fun eu. Estaba arranxando a cama. Estaba tan famento que non puiden resistir. Resulta que só vexo cousas. Xa o sabía, Alex. Nenos, recordade que non hai monstros. Todos estes personaxes están feitos na nosa cabeza. Entón os monstros viven na miña cabeza, sácaos. Non hai monstros en absoluto. As nosas cabezas simplemente os inventan para asustarnos.
Ainda que hai un monstro que si existe. Que tipo de monstro? Ese ergalleiro. E agora vaite facer cóxegas. ¿Qué es ese son? Tenho que pará-lo. Estás ben, Alex? Steffi, podes imaginarte? Pensei que un robot xigante estaba atacándote. Só son eu e o meu novo xoguete de Batman. Os monstros non son reais, Alex. Bici de Batman. Que é isso? Ah, asustaches-me. Tenho que detê-lo. Estás ben, Alex? Dasha, pensei que estaban a atacar-te monstros. Es moi gracioso. Ven xogar comigo, Alex. Escoitas iso? Oh, que é isto? Axuda. Non necesito ser valente. Só xoguetes onde foron os dinos. Alex, estás ben? Ven aquí, imos xogar xuntos. Vin monstros aterradores que están atacando aquí. Onde están? Alex, dixenche, os monstros non existen. Que é ese son? Vaite, vaite, off! Non hai monstros. Oh, oye, Alex, podes axudarme a limpar? Sí, Ivan, podo. Pero onde está o fantasma? Alex, os fantasmas non existen, pero pois sí, imos recoller. Feito. Ivan, podemos xogar xuntos agora? Sí, seguro, fixeches un gran traballo, imos xogar. Moi ben feito. Que é ese son? Que é isto?
Non. Isto dá moito medo. Non teño que ser valente. Que está a suceder? Ei, Alex, ven unirte á nosa festa do té. Está ben. Que é esse ruído? Isto dá moito medo. Necesito afrontar os meus medos. Veña e únete a min. Está ben. Papá pensou que era un monstro. Oh, non existen os monstros. É só a túa imaginación. É a miña imaginación. Os monstros non son reais. Que che gustaría ver? Quizás algo sobre animais. Papá e Alex están vendo a tele. Imos divertirnos un pouco. Alex, escoitas ese ruído. Podes escoitar iso. Non, papá, é só a túa imaginación. Asustarichete. Son eu, Dasha. Mira este desorde. Desculpade, rapaces, vou axudarvos a limpar. Os monstros non son reais. Sé valente e mantente forte e afronta os teus medos. Quero facer isto. Quero facer isto. Está ben. Vexamos quen é o último en ser atopado. 1, 2, 3, 4. Preparados ou non? Aquí vou. Non aquí. Quizáis aquí? Non. Quizáis aquí? Non. Non hai ninguén aquí. Non atopo a ninguén. Pensa, podo comprobar as cámaras de seguridade. Iván está detrás do sofá. Imos buscalo. Iván, onde está Iván? Oh, non atopo a Iván, debería subir arriba. Atrapeite. Que? Pensei que nunca me atoparías aquí. Ei, María, para que é ese teléfono? Non puiden atopar a ninguén, así que comprobei as cámaras de seguridade. Non, María, estás facendo trampas. Está ben, entón axúdame a atopar a Alex. Dasha, Steffi, se crees que é tan sinxelo. Non, teño unha idea mellor. Imos comprobar o que te... Que é isto? Non vin isto antes. Ei, María, imos comprobar isto. Non, grazas. Só despois de ti. Non, veña, non sexas cobarde. Non, grazas. Imos comprobar onde está Steffi. Non pode ser, como chegou todo isto aquí. E que é iso? Iso definitivamente non é de tamaño humano. É quen deixou isto aquí. Parece algo que levaría un esqueleto. Xehe. Veña, Steffi, onde te estás agochando? Atrapeite, vou por ti, Steffi.
Oh non, María, teño mans de esqueleto. Ah, os meus brazos, os meus brazos. Ah, fíxenche unha broma. Ah, mira a túa cara. Moi gracioso, Iván. Agora imos buscar a Steffi, sei onde está. Atrapeite, Steffi, Steffi, esti? María, non sexas chorómicas. Imos comprobalo. Iván, non sexas chorómicas. Non pode ser, atopastesme, rapaces. Está ben. Agora imos ver onde están Dasha e Alex. Non podo crer que eses zapatos xigantes desapareceron. Eu tamén imos comprobalo. De que vai todo isto? Non te preocupes, Steffi. Contaremos xo polo camiño. Wow, que é isto? Iso é interesante. Imos abrilo. Porque había incluso unha serve ali? Todo isto é cousa de esqueletos. Agora non teño dúbidas. Rapazada, creo que oín algo. Quizais sexan Alex e Dasha. Imos comprobalo. Isto non son Dasha e Alex. Que? Imos. Rapaces, creo que é o esqueleto quen levou a Dasha e a Alex. Pode ser. Ei, non te poñas nerviosa. Imos comprobar o que primeiro. Vede, agora está todo claro, rapazas. Imos comprobar abaixo. Está ben, imos. Ese é o esqueleto, é o noso amigo. Imos xogar. O teu amigo? Xogar con el. Si, imos sair fora. E mostraremosche. Vale, imos xogar. Papá, fuches ti.